nin empoderada, nin liberada. Creo que son dúas palabras que se usan no feminismo ou que se usaron, que son unha tremendísima trampa patriarcal. Daquela. Anotei 4 frases hoxe, non? Anoteinas por aí e acabo de recuperalas. Unha é: a túa liberdade non pode ser violencia contra min. É que o que eu quería nomear todos estes anos é a idea de que o patriarcado líquido, voulle chamar líquido, que estou moi en liña co líquido, que é fino, non? Que non o ves como entra, esa violencia estructural que había cara á muller mudou a ser unha violencia emocional que chamou a psiquiatra esta de baixo impacto. Eu diría sutil, pero é de alto impacto. Precisamente porque é tan sutil que non a podes nomear. Daquela. É unha violencia que se exerce maiormente por omisión e no nome da liberdade. É feminismo neoliberal puro e duro. Dicía unha vez alguén, non me acordo quen, dixo: agora todo é neoliberal. E é moi certo. Daquela, desde esa idea de muller liberada, chamámoslle liberada ou liberal. Outra frase que anotei: non estás deconstruído, estás reprogramado coa nova versión patriarcal. Entender o patriarcado sen revisalo dentro de ti non sirve de nada. É máis, é coñecer as armas sen tiralas, sen desfacerte delas, non? A nivel intelectual, moitos homes entenderon o patriarcado, poden soster unha conversación moi potente, moi ben fiada sobre feminismo, mais emocionalmente non se puxeron en liña con isto. Comprender calquera discurso a nivel intelectual non sirve de nada se ti non o interiorizas, sí? E o metes a túa estructura afectiva neste caso. E revisas como te relacionas cas mulleres. Se só es quen de entendelo nun punto racional, mais non posas emocións en liña, é unha trampa. É unha trampa na que caemos as mulleres no nome da liberdade. A terceira frase que anotei é que o acabo de falar, non? Non estás empoderada se non recoñeces as túas necesidades humanas de afectos, pero que ademais non eres san se non fas o posible para cubrir esas necesidades afectivas. Para exixilas. O empoderamento non pode pasar por agochar a túa vulnerabilidade, polo autoengano. Non hai ningún poder niso. Poderosa é cando te ergues e dis: eu son humana. Teño necesidades afectivas igual que todos os seres humanos. Ámome e miro de cubrilas.
E se aquí non é, dou a volta e marcho. Porque cubrir as túas necesidades afectivas a veces pasa por marchar de onde non están poñendo, por cubrilas, onde se vinculan contigo, sen terte en conta como a ser humano. Aquí, dixo moi ben Rosalía en Lieders, non acato os mandados dos meus iguais, porque entendo que a súa feitura é igual que a miña feitura e a súa carne é igual que a miña carne. Este párrafo, isto é falar de igualdade, sí? Desde unha muller, ademais, que tiña unha sensibilidade moi elevada. A última frase que anotei é: se me negas o afecto, logo os coidados, sí? E non te responsabilizas do vínculo, iso non é amor libre, é utilitarismo emocional. E iso é o patriarcado líquido que nos vai poñendo ata aquí, onde nós, no nome desa liberdade, como a mulleres liberadas, todo o que te libera é o que lle gusta ao patriarcado. E todo o que te empodera é o que lle gusta ao patriarcado. Sí? Seguimos dispoñibles, pero agochando as nosas necesidades porque nós non necesitamos. E isto é absolutamente falso. Como dixo Rosalía, a súa feitura é como a nosa feitura e a súa carne é como a nosa carne. E aí é onde as mulleres hoxe, pois xa non estás co caldo quente, coa cama feita, coa casa limpa, porque eles son funcionais para sosterse, non morrer de fame, nin comidos pola merda, pero siguen necesitando, como a humanos que son, por suposto, sostén emocional e afectivo. As mulleres dámonolo entre nós, os grupos de mulleres en xeral sostémonos, e eles, en grupos de homes, non fan esta xestión de sosterse e veñen onda nós. E xa que tan, sí, levan o corpo e levan a alma. Levan o sostén afectivo, levan a atención, levan a validación, marchan co ego ben, sí, co consolo, a todos os niveis, a cambio de que? A cambio de que? De nada, porque nós como estamos tan empoderadas e tan liberadas, pois eu estaba sentada na beira do río, os pés colgando descalzos sobre da auga. Bruaba a fervenza e eu choraba. Sabíao porque esvaraban bágoas pola miña cara, pero o son da auga non me deixaba escoitar a miña agonía. Apareceu unha fada. Quedou mirando e puxo mala cara. Que tes? Mira. Amoseille a ferida. Vaia, que ferida tan fonda, como se chama? Pois non ten nome esta ferida. Se non ten nome, non podo crear unha copla para un feitizo que a sane. E marchou a fada, así, sen arranxar nada. Mirei a ferida e pensei, voulle chamar nada. E tamén eu marchei, ferida de nada. Esa violencia por omisión, por desatención,
pola irresponsabilidade afectiva cara a nós, non se pode nomear. Estás ferida de nada, porque se non o podes nomear, non podes sanar, non podes, moitas veces, facer un loito por aquelo que te feriu, por aquelo, por aquel, polo que pasou, e incluso polo que ti deches desde esa vulnerabilidade, e non foi contido, atendido, respectado. E isto forma parte da ferida patriarcal. É unha ferida histórica. E existe unha violencia estructural. E a día de hoxe, no nome da liberdade, é unha violencia emocional na que nós, liberadas, nos poñemos en liña e aguantámola. E sentímola e calámola porque estamos empoderadas. Porque calamos as nosas necesidades humanas. E haberá quen me diga que son unha intensita. Pero este pensamento levo eu dende 2022 ata hoxe, rematando xuño do 25, tentando nomear esa ferida a que lle chamei nada, que esa fada, ese sistema, non pode facer nada por ela, precisamente porque estás ferida de nada. Joder, que brutal. Cando se nos impoñen os coidados, oprímesenos. Pero cando se nos negan, violéntasenos. Se a túa liberdade me vai ferir, a túa liberdade non é ningún tipo de liberdade. E se a miña liberdade me vai calar, tampouco é ningún tipo de liberdade. É unha autoescravitude.